Vegal Seroski e Amicos dan un paso máis na súa estreita colaboración sustentada en innumerables proxectos conxuntos con base nos valores que comparten tanto no relativo á inclusión como o respeto polo medio ambiente. Nesta liña, a cadea de supermercados vende doar máis de 4.000 euros á asociación procedentes da campaña de recollida de tapóns e aceite desenvolvida nos seus establecementos de Galicia, Asturias e Castela e León, onde se depositaron e valorizaron máis de 31.000 kilos de residuos. Hemos valorizado más de 30.000 kilos de tapones de plástico y aceite usado en nuestras tiendas, que hoy estamos aquí para convertirlos en esta donación para el apoyo a proyectos medioambientales de la mano de Amicos, que es un referente en la zona en inclusión y cuidado del entorno marino. Os fondos irán destinados a proxectos medioambientais centrados na limpeza do litoral, cuidado dos fondos mariños e conservación de zonas de especial protección. Trátase de accións que non só contribúen á mellora do medio ambiente, senón que favorecen tamén a inclusión das persoas con discapacidade. Para nós é moi importante estas empresas que confían que as persoas con discapacidade temos máis cousas que decir, que podemos ser agentes activos e concienciar a nosa comunidade do cuidado do medio ambiente. Darvos as gracias por estes máis de 4.000 euros, que, como di Irasema, irán destinados tanto para eliminación de residuos marinos en praias como recuperación de fondos marinos. Proxectos moi potentes da entidade no que as persoas con discapacidade queremos dar o noso granino de area para cuidar do noso medio ambiente. Ademais de traballar conxuntamente en diversos proxectos, Amicos participa tamén en iniciativas de responsabilidade social da compañía, como a campaña Céntimos Solidarios.